Sí, remataron as festas da Gala do Carme, pero empezan as festas das Somozas. Mira, as festas das Somozas son das festas tamén máis importantes da zona norte de Galicia e tamén unha das máis importantes de todo o noso país. Non, sobre todo por cartel. Sempre, todos os anos teñen un cartel tremendo. Pero eu recordo as Somozas como as millores festas de Galicia. E creo que non me quedo corto, exceptuando o que son as grandes cidades, a Peregrina de Pontevedra, festas de Vigo, as festas de Lugo do San Froilán, as de Ouré. O sea, exceptuando todas esas, que obviamente xa son outro nivel, as Somozas eran as millores festas que había. Por Somozas ten pasado Paulina Rubio, cando Paulina Rubio estaba cun caché por aquí, máis ou menos, o sea, daquela que cobraba lo que quería. Francisco, Pastora Soler, Malú, creo que Mónica Naranjo tamén fora, David Civera, nos seus momentos vos tamén, Pimpinela, Chocolate. Os acordades do grupo aquel que fixo Mayonesa, que yo me bate como haciendo Bueno, pues ese grupo estuvo ali, Café Quijano, Ráfaga. Lo mejor a nivel internacional y nacional musicalmente estuvo nas Somozas sempre. E eso había que aumentarlle 4 ou 5 formacións a maiores nas que sempre estaba París e Panorama, e despois as orquestas que estuveran de moda aquel ano. Gran Parada ten ido moitísimas veces, Sintonía ten ido moitísimas veces, Televisión tamén ten ido varias veces. Despois empezou a época do Olympus, e despois xa empezou, cando os artistas empezaron a baixar, a época de meter 3 orquestas nun día, París, Panorama, Olympus. E despois sí é verdade que hubo aí uns anos que meteron a Filadelfia por, creo que fora por Olympus, e despois meteran a Armonía por Panorama, creo. A única que sí estuvo todos os anos sin faltar foi a París de novo. Claro, vendo este panorama, hai moita xente que ven de fora. Por exemplo, fai uns cuantos anos, unhas persoas de Santiago dicían: nosotros salimos de Santiago porque ali nas festas de Apóstol non aguantamos e decidimos vir pa aquí. E me contaban de que quedaran abraiados porque cando chegaron ali se encontraron co que se encontraron. Porque Somozas facía unha inversión tremenda en festas, por certo, tiraban unha cantidad de fuegos artificiales que tamén aquilo era unha barra basada, e se encontran con isto. Claro, isto son 4 casas, literalmente. O concello de Somozas creo que ten 1200 habitantes, unha cousa así. Entón, a xente non lle cabía na cabeza como un concello deste nivel podía facer este cartel. Por que facía este cartel? Bueno, basicamente porque tiñen dúas empresas de moita potencia económica. Por unha parte, Gamesa Eólica, e por outra parte, a máis importante, Sogarisa. Que é Sogarisa? Pois Sogarisa é unha empresa que o que fai é recoller un montón de merda industrial e acumulala nos montes das Somozas. Acumulala, e cando falo acumulala non é reciclarla, non. Cada certo tempo sempre ten habido ali uns incendios bastante curiosos. Por exemplo, ali se gardan o mercurio das pilas, e por exemplo ali se gardou durante moito tempo o petróleo que se sacou do Prestige, das playas do Prestige, etc, etc. E naquela época se decía, se falaba, que as festas das Somozas que nas pagaba era Fraga, porque Sogarisa é da Xunta de Galicia. E dai ven un pouco a explicación daquelas festas, e incluso das festas de hoxe en día, porque o cartel non é o mismo que o cartel de fai 10 anos ou de fai 12 anos, pero este cartel costou un montolazo de pasta, isto todos lo sabemos. O día 24 estuvo París Panorama. Non vou falar xa máis destas formacións, son dos formacións con primeiros pases moi bons. Para min son Panorama a mellor tempada dos últimos 10 anos, París a mellor tempada dos últimos 3-4 anos. Cada un fai un estilo diferente. París é quizáis no primeiro pase máis reggaetoneo, máis estilo latino. Panorama é un pouco máis a su rollo. A min a nivel personal o primeiro pase, a nivel personal, me gusta máis o da París. Quizáis foron tempos nos que a diferencia a favor da París, dende o meu punto de vista, era maior, pero bueno, este ano están bastante máis equiparadas. E despois nos segundos pases, pois xa é tamén un pouco diferente. Panorama é máis cañera, máis a trote, moito quizáis máis enerxética, máis potente. E París é un pouco máis sosegada, máis tranquila, tamén mete a súa caña, pero quizáis é máis pausada, por decirlo de alguma maneira. Cada un que lle guste a que lle guste. A min a nivel personal o primeiro pase me gusta máis o estilo de París, pero teño que recoñecer que Panorama este ano está a un nivel moi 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 bon. Son dúas formacións moi boas. Esto es lo único que podo decir, e que teñen un nivel soberbio. O sea, para todos aqueles que decide sempre es que París Panorama es de lo mejorcito que temos en Galicia. Non hai máis. Unha cousa que vos guste, pero recoñecer o traballo que fan estas formacións e a calidade que teñen, creo que non está reñido con que se che gusta ou non che gusta. Ese é o meu punto de vista personal. Xente, apunta pala. E mate xente me di, pois tampouco había tanta xente. Bueno, é que o problema das Somozas non é a xente que haxa na zona da festa, porque a zona da festa está petada, sino porque despois, en todos os arredores da festa, hai tanta ou máis xente como na zona da festa.
Porque detrás dos escenarios están todos os buchinches e aí está petado de xente. Pola carretera nacional está petado de xente. Na zona do paseo fluvial, porque a festa fana ao lado do río, e eso ten un paseo fluvial que vai por bueno, creo que debe ser un kilómetro e pico, ata a zona da acampada, porque hai acampada nas Somozas. De feito, nós fai algúns anos facíamos acampada. Toda esa zona está chea de xente. No campeiro de enfrente á festa, que é un campeiro así peado, tamén está cheo de xente. E despois na carretera de enfrente á festa, que queda así nun alto, xusto por encima do campeiro ese que vos falaba, tamén está petado de xente. Entonces non é solamente a xente que haxa na zona da festa, é a xente que hai por todas as Somozas, vendo e disfrutando o tema da festa. Así que, gente a borbotones. O día 25, dúas potencias tamén moi importantes. Por unha parte, a primeira vez da fórmula nas Somozas. Cando unha orquesta chega a tocar nas Somozas, xa empeza a ser unha orquesta de peso, unha orquesta mediática, vale? Unha orquesta que a nivel musical é un portento, e xa vos lo digo agora, tanto na sección de ritmo, moi boa, pero que despois os 4 metales, que 4 metales ten la fórmula. Os dos trompetas son de lo mejorcito. Pero los saxos, de verdad, saxos como a eses, hai moi pouquiños en Galicia, Os irmáns Quindelán son impresionantes, espectaculares. A nivel musical moi ben. A nivel de arranxos tamén están moi ben, precisamente porque fan algo que eu demandaba da fórmula desde o ano pasado, e era explotar esa calidade que tiña na parte de metal e na parte de ritmo, na parte musical en xeral. Ahora sí se ve que hai unha calidade, explotan ben a calidade musical que teñen. Se non, mirade, dous exemplos moi claros, mirade. Sonan a Dios. En canto a voces, a ver, hai 7 vocalistas, vale? Temos a Alexis, a Raúl, a Afonso, a Ángel, a Tania, a Rose e a Margel. Moi ben. Son 7 voces moi boas, 7 grandísimos artistas e ademais algo que che permite ter 7 vocalistas é que podes chegar a todos os registros sin ningún tipo de problema. Que pasa? Que a min 7 vocalistas, desde o meu punto personal, esta é unha opinión personal, que nadie se me ofenda porque si no la gente lo... Punto de vista personal. A mí 7 vocalistas se me fan demasiados. E despois si sumamos que Polito, un dos trompetas, canta un tema e despois rapea, e despois Yanko, no principio do segundo pase, tamén canta uns cuantos temas, para min unha dianteira ten que, como moito xa 5 xa... pero bueno, 5 bien. Despois que queres facer unha dianteira dinámica, que xa vos digo, o dinamismo non fai o número, porque os satélites son 3 e son moi dinámicos, pois metes bailarís, metes coreógrafos. A mí 7 vocalistas se me fan demasiados. Que pasa? Son moi bons todos eles. E hai artistazos aí tremendos, tremendos, de verdad. Pero bueno, a mí se me fan demasiados. Entonces, a nivel vocal tamén moi ben, a nivel musical moi ben, a nivel de repertorio, pois actualidade. Fixeron un primeiro pase de actualidade, todos os temas de actualidade. O bon que ten isto é que non fan, por exemplo, París e Panorama, que iso é algo que moita xente lle recrimina, que é que fan popurri. No, fórmula non, fórmula sí, ten algún popurri de actualidade polo medio, pero por norma xeral decide facer tema a tema, vale? A meirande parte os levan a cumbia ou a merengue, despois teñen unha parte tamén un pouco de reggaetoneo aí, vale? E despois tamén teñen valses. Os valses son Tu canción e La Viquina no popurri, e despois boten tamén un tema así espectacular que era La Bella e la Bestia do ano pasado. Mención especial tamén merece a intro, que é en relación ao The Greatest Showman, a película. Vamos, unha intro moi parecida a la de París deste año, curiosidade de Tela Live. La fórmula tamén fai isto que leva facendo anos, que é o de Mi Fórmula Te Suena, que basicamente isto coge un pouco o formato de Tu cara me suena e o leva a verbena, que sabedes que é pois que os diferentes componentes da formación se disfracen pois de artistas, ¿no? De artistas internacionales ou nacionales ou lo que sea. A verdade é que este ano me gustou bastante. Teñen o de Moulin Rouge, o de Sister Act, que está moi ben, de Yanko, moi ben. E despois a outra parte que é a de Proud Mary de Tina Turner, que fai rulo, que este xa tiña o ano pasado, que tamén arrasa. Quizáis é o ano que máis me gustou este formato. E rematan o primeiro pase con isto. A ver, como unha orquesta mediática non iba a acabar con Cansina. Normal. Segundo pase empezan con actualidade e despois xa empezan a caer na parte de pop rock. La fórmula sempre foi unha orquesta que se destacou na segunda parte por facer máis pop rock que outras formacións. En xeral, vos digo agora que este é a mellor tempada da fórmula, dende o meu punto de vista dende que se creou. Quizás o repertorio é moi comercial, é moi típico, pero a mí me gustou moito a sonoridade que levan, os arranxos que levan,
e a calidad que teñen. Despois tamén teñen moi bo contacto co público, o Rulo sobre todo, Alexis fala moitísimo, algo que non me esperaba. Bueno, algo que me esperaba porque viro en Ledicia e era el que levaba a orquesta, de cara a público, quero dicir. E ben, moi ben, en xeral bastante ben. Quizáis, e esta é unha percepción personal, xa que teñen 7 voces, poderían ter algún tema por aí, coral, para que cantaran os 7, aparte de Camina e outros temas, pero un tema un pouco solemne, donde os 7 cantaran e donde se mostraran realmente as voces que teñen. É o que botaría eu de menos da fórmula, e un pouquinho máis de distinción con algún tema aí diferente, porque calidad teñen. E na outra banda estaba a Orquesta Olympus, unha orquesta que voltaba a Somozas 5 anos despois. 5 anos despois daquela vez no que a orquesta presentou o seu espectáculo burlesque xusto ao lado do río e en confrontación directa con París e Panorama. O último ano que estuvo nas Somozas foi o último ano no que se replicou ese duelo a 3 bandas de París, Panorama e Olympus. O que me chamou a atención moitísimo é que este ano a intro instrumental que leva Olympus é a mesma intro instrumental que leva Olympus o primeiro ano de Peque e o primeiro ano no que a orquesta estaba en Somozas. O primeiro pase que fixeron Olympus en Somozas é un pouco diferente ao que fixeron en Santa Mariña. Fixeron un primeiro pase máis solemne, máis tranquilo, máis sosegado. Botaron, por exemplo, o Taco de Roxanne, que en Santa Mariña non votaron. Botaron, por exemplo, Nessun Dorma, que en Santa Mariña non votaron. Botaron, por exemplo, Mi Gran Noche, que en Santa Mariña non votaron. E fixeron un primeiro pase cañero, na liña de Olympus este ano, pero un pouquiño máis tranquilo, un pouquiño máis sosegado, ¿no? Tamén eu creo que un pouco para decir, nosotros non só vamos tralleros, nosotros tamén temos moita calidad, ¿no? Ao lado tiña unha orquesta de potencia e había que marcar territorio, lo normal. Pero moi ben Olympus tamén nas Somozas, e me gustou moitísimo que voltara a estar nunhas festas tan importantes como son as das Somozas, de verdade que sí. E xa para rematar, vamos a falar das formacións que vimos nas Somozas o día 26, o último día das súas festas en honra a Santiago Seré. Ali estaba a Orquestra Compostela e tamén a Orquestra Panamá, unha festa diferente a dos días anteriores, máis ben dominada pola veteranía, unha festa máis ben cuca, máis ben pequeniña. E bueno, donde a Compostela pois fixo un repertorio pois de baile, vale, botou moito México, botou moito vals, botou moita cumbia, algún merengue aí polo medio, algunha bachata, pero sin volverse demasiado locos, un primeiro pase eminentemente de baile e moi Compostela, por decirlo de alguma maneira, ¿no? Pero ben votado, a nivel musical, a nivel vocal, como sempre, como xa dixen, Compostela este ano está bastante ben. Decirvos tamén que Compostela desta vez non remotou con Camina, menos mal, gracias a Dios. E é que non sei se me tuveron medo ou non, que non votaron para rematar. Home, me imagino que a festa que había tampouco rematarían con Caminaina que non estuverei. Pero bueno, remataron con los amigos así. E ademais me dedicaron dicindo, che, que nosotros non rematamos con Camina, ojito. Así que, moi ben, tamén desde aquí saludos a xente de Compostela e tamén a xente de Panamá e a diversa xente que nos fomos encontrando durante esta semana e pico polos campeiros de festa. E despois no segundo pase, pues votan a actualidade, votan pues, os temas de actualidade, pues que si lo malo, non sei que, hasta el sin pijama votaron, porque despois dijades que Compostela e as orquestas deste estilo non valen para a juventud. Pois aí o tenes. E despois na parte final sí que votaron algo de pop rock, pouquiña cousa, porque creo que o segundo pase o fixeron máis curto do normal. Non sei se é porque yo pediron así, non sei se tal, non sei. A verdade é que moito ambiente, moita xente non había ese día nas Somozas, así que me imagino que sería por iso. E despois ao lado estaba a Orquestra Panamá, a Orquestra Panamá de Narón, a única orquesta que nos queda desta zona, por desgracia, e unha orquesta que está en línea ascendente. Eu xa vira en San Valentín, mediados de febreiro, e me deixara un pouco frío. Naquel momento creo que non tiñan Cristina, creo que Cristina tuvera algún problema de saúde, estaba griposa, non sei, non estaba na actuación. E pois vina o segundo pase na toca, que xa falei dela e me gustou moito, non? Na parte musical xa dixen, a orquesta a verdade que sona moi ben, ten identidade propia, ten personalidade. Na parte vocal teñen unha dianteiraza moi boa, teñen 4 voces masculinas e unha voz feminina. E na parte de repertorio, pois fixeron un repertorio máis ben de baile puramente, vale? Empezaron cunha intro moi guapa, cun tema tamén un pouco diferente aí para introducir a orquesta, despois merengues, e despois para unha primeira parte de actualidade a baile, a cumbia, Cásate Conmigo, algún tema así de actualidade, pero con uns arranxos moi bailables. Despois botaron unha parte aí moi chula, onde botan valses mexicanos cantados por Cristina Fariña. Despois botaron Richard de la Uz e Anxo, La Santina e Soy Minero Abaixo, e depois tamén La Viquina. Así que botaron esa parte un pouco máis clásica, que personalmente me gusta, para romper un pouco
a dinámica que todas as orquestas levan. Me gusta iso, non? Despois botan unha parte de baile clásico, pois botan aí billos, botan, por exemplo, o tema de besos que leva montado Panamá desde fai 2 anos, creo, 2 ou 3 anos, e que o teño montado sempre aí, non yo teño visto sempre tocar, pero debe non ter sempre montado aí por si acaso, ¿no? Por si acaso. Ese es el por si acaso de Panamá, ¿no? Pues si a xente quere bailar, botamos besos. E pois outros dos temas arrimados que la verdad es que non lo recuerdo. Non recordo de escoitar ahora mismo. E despois xa, pues, botan algo máis de actualidade cara ao final do segundo pase. Botan, por exemplo, It's a Beautiful Day de Michael Bublé, un tema interpretado por Daniel Leyvan moi ben, un tema diferente tamén, para darlle un pouco de identidade propio á orquesta, e rematan co Freddie Mercury de Richard de la Luz, espectacular. No segundo pase empezan a cañón, actualidade máis ou menos un 40-50% do segundo pase, e despois teñen un impasse moi bon para pasar desa música de actualidade a música pop rock, que é un popurri no que botan Shape of You, Cintura e Salvajes Irracionales, porque son temas actuales que non son pop nin son rock, pero tampouco son temas de reggaetón. Entonces me parece que é unha forma moi boa de transición entre os dous estilos. E despois a parte final, onde botan pues, temas de Guns N' Roses, de AC/DC, bueno, espectacular Richard de la Luz. E para min, unha das cousas que máis destaco de Panamá no segundo pase e prácticamente de toda a súa actuación, que é o popurrí de Herdeiros da Cruz. E diredes, e por qué? Bueno, hai moitas orquestas que empezan a montar xa Herdeiros da Cruz, xa o estou vendo. Pontevedra, Alcar, hai algunhas orquestas por aí que están facendo. O bon que ten Panamá é que Herdeiros da Cruz non tes que facer aí cunha solemnidade, un saber estar aí, non. Herdeiros da Cruz ten que facer cun show, ten que facer aí rompendo todo, tes que ser como son eles. E a mí me gusta como fai Panamá pola interpretación que fan. Fano a lo loco, fano como fai Herdeiros da Cruz. E iso creo que é o que máis valoro desa parte do repertorio. Por iso me gusta tanto como fai Panamá, e sobre todo en especial Anxo, que é o que fano todos, pero Anxo é o que leva a voz cantante nese popurrí de Herdeiros da Cruz. Me gusta moitísimo. Despois xa rematan co el típico pop rock e tal, e despois Dolores. E nada máis, esas son as formacións que vimos durante esta semana e pico de festas continuada. Non parei hasta o día 27, que non fun a ninguna festa. Estuve a puntito, pero como empezou a chover, pois estamos teniendo un verano espectacular, pois ao final non fun. Ontes, día 28 sábado, fun a unha festa, pero desa orquesta e desa festa falaremos no próximo vídeo. Festas que teremos durante esta tempada, bueno, pois como isto non lo tenía preparado e hoxe non quería gravar, pois non me acordo. Pero bueno, hai festas por aí. Da que me recordo, festas no Val, en Narón, sí, tedes festas ali. E ali estará o día 3, o venres, Trébol e Panamá, duelo espectacular. O día 4 tedes a Finisterre e a Costa Oeste. E o día 5 tedes sesión Vermú con Compostela. Temos festa tamén en San Fiz, en Monfero. Temos o día 1 a Dilema e a New York, o día 2 a La Favorita e a de Moda, e o día 3 a Pontevedra e a Orquestra Marbella. Festas nas Neves da Capela, ali nunha capilla maravillosa e nun campeiro impresionante. Bueno, pois ali teremos o día 4 a Anta e a un DJ, o día 5 temos a Finisterre e a Nevada, e o día 6 teremos a Nova Imperial e a Grupo Asia, el espectacular Grupo Asia, do cal falaremos no próximo vídeo. Tamén hai festas en Ares, o día 4 estará Rimo Joven e o día 5 estará América. E tamén festas en Sedes, que o día 3 estará El Cubo, e outra gran formación que eu non sei se será Nazaret, creo que é Nazaret, non sei, E despois o día 4 tenemos a Johnny Maquinaria con outra formación, con outra orquesta ou con outro grupo, ou con lo que sea. E como xa non me acordo de máis, pois non voy a decir nada máis. Si vos gustou o vídeo, xa sabedes, darle a me gusta. Se non vos gustou, non lle dedes nada que queda feo. Compartid, comentad e opinad, e nos vemos en el próximo vídeo. Por cierto, feliz agosto, que tiene moi buena pinta. Adiós. Ay, Dios, no me acuerdo. Espera, que lo tengo que mirar. Un momentito, Ay, qué triste, no me acuerdo de nada, Tenía unha cabeza. A ver, Lorbé está na zona da Coruña, eso a mí non me interesa. Lorbé es Turquía, eso es parte de Turquía. Que me escoite me vai matar. Ay, aquí está.